Un ciclista de 42 anos resultou ferido de consideración tras ser atropelado por un turismo en Aguiño. O accidente obrigou a mobilizar un amplo dispositivo de emerxencias e a vítima foi evacuada en helicóptero ao Hospital Clínico de Santiago. O accidente produciuse pouco despois das 8 da tarde na intersección das rúas Listres e Bionta, á altura do bar Victoria. Segundo información oficial, o turismo realizaba un xiro cando impactou contra a bicicleta. A consecuencia do golpe, o ciclista bateu contra o parabrisas do vehículo e saíu despedido, acabando por impactar contra a beirarrúa. Ata o lugar desprazáronse efectivos dos bombeiros de Ribeira, do GAEM, da Policía Local, da Garda Civil de Tráfico, persoal sanitario do PAC e unha ambulancia do 061. Dada a gravidade das lesións, tamén foi mobilizado o helicóptero medicalizado, que trasladou ao ferido ao Hospital Clínico de Santiago. O home de 42 anos permaneceu consciente e orientado en todo momento, aínda que presentaba un forte golpe na cara e queixábase de dores en distintas partes do corpo. Os servizos sanitarios inmovilizárono no lugar do accidente, colocáronlle un colariño e realizaron unha primeira valoración antes do traslado. A violencia do impacto fixo necesaria a evacuación aérea da vítima, mentres a Garda Civil continúa investigando as causas do accidente.